agradecer, como sempre, a Formatos, a Intención, a Felipe e a 3Ps esta iniciativa da que participamos en moitas ocasións e estamos encantados de estar aquí. Bueno, un pouco para entrar na materia, queríamos explicar un pouco o tránsito antes de chegar a este proxecto en concreto, non? de Villana. Entón, falaremos un poquinho das nosas experiencias previas, un pouco por encima do que é o proxecto en sí, e logo a incidencia dos certificados, non? O que nos aporta os certificados e a transformación que sufre o proceso típico ou polo menos noso proceso proxectual habitual, tendo en conta estes dous aspectos, non? Unha das primeiras experiencias pois foi o Centro de Saúde de Crecente, no que bueno, empezamos a experimentar coa madeira, as súas posibilidades na fachada, que pasaba cando a colocábamos aberta, o control solar, cerrada, diferentes tipos de ocos según a orientación, e darnos conta se ao final, que nesta foto que vedes aquí, a xente habitaba as zonas que nos pretendíamos que habitasen como era a fachada, non? No Centro de Saúde de Entrimo volvimos a pensar tamén que pasaba nestas fachadas con orientación, non? Que introducir estas pezas que nos introducían a sombra, as diagonales nas visuales, nos facían ver, non ser vistos, e outra vez acercar a xente á fachada e interactuar con ela, coa súa tectónica. Na Casa Grande de Luxío volvimos tamén realmente a única intervención fora da propia rehabilitación casi foi o tema desta galería, non? E aproveitamos, pois tamén para que pasa con esta galería, colocándolle unhas lamas móviles, non móviles, a madeira, E outra cousa que introducíamos, por exemplo, tamén neste caso do Centro de Saúde de Vilalonga, empezamos co tema das ventilacións cruzadas, que todos conocemos como funcionan, os diferentes patios abertos, e neste caso, por un tema de patrimonio, pois as celosías verticais de pedra, entre vegetación nos patios, como volvíamos a facer unos umbráculos intersticiales entre exterior e interior. Tamén, un dos últimos casos, pois volvemos a traballar na fachada con celosías, neste caso son lamas horizontais en forma de Z, perforadas, pois separadas 1 metro do que é a fachada vidriada, e estamos experimentando como está funcionando ese. No Concello da Fonsagrada tamén pois fomos un poquinho máis alá tamén pois en tema de programa, non? Experimentamos cos espacios colchón ou tapón, non sei como chamarles, non? Donde colocar as instalacións na orientación norte, facer atrios de ventilación cruzada norte-sur ou este-oeste, e o Colexio CEIP Amadeo Rodríguez Barroso, no que volvimos a colocar estes patios e incorporamos na zona alta unhas lamas in situ de hormigón, a vez que volvíamos a meter a vegetación, e a través do forxado sanitario probamos a facer uns pozos canadienses moi caseiros, non? Pero intercambiar o calor entre o forjado sanitario e estes patios abertos cruzados. E logo, isto é unha parte do estudio, parte do traballo que facemos no equipo, que foi un proxecto de investigación que ahora mesmo temos un pouco parado, que ten relación un pouco pois, con estes temas medioambientais, non? Pensamos que como moitas veces facemos cimentacións
en terreos de hormigón que non ten moito sentido. Entonces, a través de intentar evitar esa excavación para facer unha mellora medioambiental, poder adaptarse a calquer tipo de topografía a través dun pilotaxe en seco, pois con madeira. Que pasa? Esta diapositiva nos persigue no despacho constantemente, no? Isto é a situación e o rigor que nos encontramos en obra. Preparas moitas veces os planos, o detalle, o puente térmico, non sei que, e nos encontramos co tipo que non lle interesa máis que acabe a jornada, a xente que ten estos medios, non? Que pois, no mellor dos casos, o nivel. Entonces, cando empezamos neste proceso da casa de Villana, pois pusimos en valor do propietario intentar ter un control añadido do que facíamos hasta ahora, non? En este caso, pois, foi onde naceu a idea de aplicar os certificados BREEAM e Passive House. É dicir, darlle un valor añadido ao que sería o proxecto da vivenda. Estas imaxes tamén son, pois, bueno, unhas vivendas en Ávila, non? Que non sabemos si, supoñemos que nacen desas pedras ou si se han incrustado, e logo, bueno, este encaixe dos muros coñecidos, non? Esta xa é, aquí nos acercamos ao que é o proxecto en concreto. O proxecto en concreto é unha parcela como moitas outras en Galicia, unha parcela anodina, nunha urbanización desestruturada, con veciños dun lado dunha maneira, do outro lado doutra, e pouco máis. Esta é unha parcela aneja a vivenda onde viven ahora mesmo os propietarios, non? Que a utilizaban, como vedes, tiñan xa urbanizada, cuns camiños e cunha pista de pádel. Nada máis. Entonces, bueno, un pouco iniciamos o proxecto, pois, dunha maneira, non? Nos colocamos estas franjas vermellas, o que representan son como os límites de transición entre as viviendas entre as viviendas anejas. Colocamos estos eixos e un eixo central que chamamos de permeable, non? Estos eixos límites van ser unha galería ao oeste e, digamos, os espacios servidores no oeste, e van nos facer unha transición interior-exterior do que é a propia vivenda. Aquí podemos ver isto que falábamos, non? Estos límites que están en vermello, neste caso na fachada oeste, pois van a ser todos espacios servidores útiles de labranza, da piscina, tendedeiro, lavadero, bueno, espacios non calefactados. E, sin embargo, na cara este vai ser unha galería servidora do que é a zona que podemos chamar de estar ou de noite. Estas fachadas as tratamos, son este-oeste, cunha celosía vertical. Esta celosía vertical nos permite o control deste tipo de luz de este-oeste, e de diferente maneira, con diferente permeabilidade, vamos a conseguir transpirar o que é o resto da vivenda, os espacios, chamámoslle calificados. E un pouco que o eixo central, porque ademais é central da propia planta, é esta parte que está en azul. Esta parte que está en azul vai ser o eje que, a través destos patios, a casa por onde vai respirar, vai a comunicar visualmente, vai a comunicar co sótano, vai formar o espacio de transición da piscina coa vivenda, no que pretendemos que a luz cambie polo vaso de piscina que temos aquí, e logo se prolongue con esta celosía ao final da parcela.
Ben, a propia topografía, outra vez máis un pouco por adaptarnos ao que había, bueno, pois levounos a facer, digamos, un semisótano, esta é a cara este, non? Cae hacia a cara este, e temos, bueno, uns espacios polivalentes, un pouco máis. Non? Aquí vemos, bueno, pues, como se coloca, e como no centro, pois temos este eje vertical que comunica as dúas alturas, nunhas seccións se abre a cubierta, noutras se cierra, nunhas fai visuales cruzadas, noutras non, e logo temos estos límites da vivienda que nos fan a través de transición dos espacios calificados. A relación con o entorno, ¿no? Bueno, logo veremos, explicará Iván mellor, pero neste caso era unha das cousas que moitas veces pasamos moi por encima, é a relación directa co entorno coa propia parcela, ¿no? Coa propia vegetación, o estudio, neste caso, das especies que teníamos que facer, o soleamiento, as zonas de aguas, os regos que había nesta zona, os depósitos de residuos, bueno. Sí, aquí un tema importante era, bueno, que chegamos a unha parcela que non hai nada, na parcela salvo unha pista de pádel, entón, bueno, para non deixar un grano na parcela, digamos, a casa alinease, ese eixo central, alinease coa pista de pádel, e volcase toda a vivienda hacia esa zona, digamos, lúdica que coincide, afortunadamente, ca orientación sur, ¿no? Digamos, pechase en toda esa fachada, a vivienda é moi pechada, fachada hacia cara norte, hacia por onde ten o acceso, é moi aberta, moi quebrada hacia esa zona, ¿no? Donde se producen todas as estancias e o dormitorio principal, ¿no? É dicir, aquí, bueno, é onde se crean, o que comenté Iván, ¿no? Todos estos espacios intersticiales, transiciones exteriores e interiores entre o que é o espacio pechado e o exterior, non? Vai ser moi diferente a luz de sur que vai ter este cubierto, que este de aquí, que está vinculado con unha zona que pretendemos que sea de lectura. E tamén quería, sobre todo o cliente quería, vende un chalé vertical, un chalé típico de calquera urbanización, ¿no? De 4 plantas, que ao final ves dúas e hai un fallado máis un soto. Entón estaba cansado, non é que sea bello, pero bueno, estaba cansado de andar subindo escaleras, entón quería unha casa que se desarrollara prácticamente en planta baixa, ¿no? O terreo ten algo de desnivel, entón aproveitamos para meter outras estancias que non son, digamos, de uso cotidiano, pero bueno, que tamén lle dan aporte, pois dormitorios que poda facer a maiores, ou máis garaxe, ou tal. Con isto que conseguimos, que unha vivenda que ten unha superficie moi importante, pois aparentemente dese grande, pero non, seguramente non aparenta o que é, ¿no? Que iso tamén é algo que nos preocupaba, que non parecera un monstro, ¿no? Porque, bueno, empezas a construir e a xente empeza a preguntarse se aquilo é unha salud ou, bueno, e logo, bueno, venía o aspecto xa tectónico, ¿no? do asunto. Nos, bueno, veíamos ao principio, tiñamos a idea, non? Como queríamos que estos laterais pois fosen esta cousa permeable, que, bueno, aquí vemos a cara oeste é diferente, non? É máis pechada, pero sí que se abre un patio para coller outra orientación. Pero sí que pensamos, desde un principio, pois, en dúas cousas, non? Os paneles de formigón blanco prefabricado, que, bueno, traballar con eles, que xa traballáramos anteriormente, un pouco coa idea que tiñamos de esos muros, como se maclan, como poden formar unha estrutura seca, ¿no? Que normalmente hasta agora habíamos traballado cos paneles como piel, non como estrutura, cando ahora nos parece absurdo, ainda que tenga as súas dificultades, traballar co prefabricado como estrutura portante, ¿no? E incluso pois, como panel radiante, porque non, bueno, lle metimos tamén pois, estes paneles centrales, simplemente un circuito de agua do chan radiante, e tamén temos un panel radiante. Pode ser un parasol vertical, estamos vendo como facemos as lamas do oeste, a pérgola que continúa, os bancos, e logo o que é isto é, digamos, o revestimiento a protección exterior. E logo meter cara interior pois a madeira, no? Que a madeira xa non temos que falar casi dela, as propiedades e as cualidades que ten, tanto nos suelos interiores, exteriores, as contras, que xa veremos con máis detalle.
Isto é un pouco, bueno, agora a casa está un pouco bastante a medias, non? Está toda, digamos, esta estrutura prefabricada xa está montada, a madeira está prácticamente montada, excepto o revestimiento exterior. Estamos esperando estes días que entren as ventanas para empezar a poder pechar a vivenda, non? Pero aquí está un pouco o que queríamos, ese armazón blanco, coas cualidades que ten traballar en fábrica, montar como mecano e logo meterlle pois a fachada de madeira. E logo, bueno, pois eso, nos unha vez tiñamos un pouco proxectada a casa o que queríamos, metimos, digamos, como valor añadido os certificados. Non pretendíamos unha casa basada nos certificados nin no BREEAM, nin no Passive House, como poden ser outras experiencias que teñen como fundamento isto, non? Sino traer como valor añadido estos criterios e sí que hai un proceso claro de transformación do que pensas nun inicio. Moitas cousas pois se transformaron noutras, pero entendemos que para mellor, claro. Pasa. Bueno, como surxe isto de BREEAM? Digamos, o cliente, digamos, facemos o proceso habitual, un proxecto básico, tal, o cliente gustalle, pero o cliente agora quere que a casa non lle consuma moito. E dices, oi, pois, como facemos isto, non? Entonces, pois, bueno, lees libros, non? Que compramos en bibliotecas, empezas a ver cousas que se fan para arriba dos Pirineos, entonces ves, digamos, solo hai que ver os detalles, ¿no? Calquer libro de detalles constructivos, ves que, pues, bueno, os sillantes, moitas cousas non se parecen en nada ao que facemos aquí, ¿no? Entonces, bueno, investigamos un pouco que valor añadido, ou que, digamos, que pedigrí lle podemos dar á vivienda, ¿no? A vivienda que ao cliente lle gusta, pero que podemos aportar a maiores, ¿no? Entonces, digamos, no mercado, pues, temos... Bueno, no mercado temos, digamos, como sellos de sostenibilidade líderes, temos o BREEAM, o LEED e o GREEN, que o GREEN é español, LEED americano e BREEAM en inglés, ¿no? Entonces, o de BREEAM surxe un pouco de rebote a través do ITG, que é o Instituto Técnico Galego, que está aquí en Pocomaco, e foron os que adaptaron BREEAM internacional a BREEAM España, ¿no? BREEAM es. Entonces, bueno, poñémonos en contacto con eles e explican un pouco como é este proceso que despois veremos. Entonces, o de Passive House veu un pouco a través do asesor BREEAM, que era unha engenhería de Madrid, que nos ofertou os dous certificados, ¿no? Digamos, fixo un 2x1. E realmente, bueno, xa veremos, no momento estamos tal, pero ambos se complementan e ambos son moi interesantes, ¿no? Digamos, estánse aprobando, pues, no 2010 aprobouse unha directiva europea de eficiencia energética que vai obligar a todos os edificios privados no 2020 e os públicos no 2018 a que se certifiquen, bueno, que se construyan baixo estes tipos de criterios, ¿no? De consumo casi nulo. Habrá que ver o que é nulo e o que tal, bueno, xa empezaremos a divagar nese sentido. E tamén se aproban, pues, as metas 20-20-20 de reducción de emisión, ¿no? Todo isto que vai a condicionar é que seguramente eso, o que non cumple estos certificados, pues vai a ter que pagar unhas tasas, unhos impuestos como os coches, ¿no? De contaminación. Entonces, bueno, BREEAM é, pues, bueno, certificado líder de sostenibilidade da edificación, según reza a súa páxina, ¿no? 20 anos no mercado, 200.000 tal, edificios certificados. Como se lle vende isto ao cliente? Pois, digamos, o cliente, pues, aparte de que teña certo interés e tamén ganas de pagar este certificado, porque, bueno, isto é como contratar un axente externo, como contratar, pues, eu que sei, un decorador ou un geotécnico, algo externo, ¿no? Que é a nosa actividade, pero que está interrelacionado. Entonces, digamos, BREEAM, temos exemplos certificados aquí de, pues, o Espacio Coruña, centros comerciales, o Outlet de Culleredo,
A ampliación da sede de Inditex acaba de certificar tamén Brian, pero en vivenda nunca se fixera nada así, nada deste tipo. De feito, somos, digamos, estamos o certificado Brian Vivienda, somos a primeira vivenda, ¿no?, que se certifica en España. Eso é bon e é malo, porque, bueno, estamos un pouco de cobayas do certificado e, bueno, algunhas cousas que creo que seguramente se corrixan, ¿no?, para os siguientes. Proceso Brian, bueno, pois o proceso é, digamos, hai que buscar un asesor, pois pides ofertas, pides tal, e nos de rebote, pois, bueno, ofertáronos o tema de Passive, que tampouco conocíamos, e contratamos unha ingeniería que nos oferta as dúas certificados, ¿no? Entonces, digamos, o asesor, temos un asesor Brian e despois un asesor Passive. Cada certificado pois, ten a súa supervisión e o seu organismo de control. Brian España está aquí en Pocomaco e Passive House, o instituto, está en Alemania. Entonces, bueno, todos os datos teñen que validarlos o asesor e despois mandar o certificado cada unha ao seu sitio. Que podemos certificar en Brian? Pois prácticamente casi todo. Brian Comercio, Brian Industria, oficina, edificios que xa están construídos, en uso, en vivienda, urbanismo. Bueno, como se estructura isto de Brian? Brian define 10 parámetros en función da gestión e cada un ten un porcentaje sobre 100 máis un 10% de puntos de innovación, ¿no? Entonces teríamos gestión, salud e bienestar, energía, transporte, auga, materiales, residuos, ecología, contaminación e innovación. O que máis puntúa es aquí energía e salud e bienestar, ¿no? Que, bueno, digamos, ben interrelacionado, salud e bienestar son, bueno, conceptos de aillante e iluminación, e energía, pues, son medidas de... Entonces, ao final, o que se convierte es todo certificado hai uns especialistas, uns chamados asesores, pasan como un manual no que hai uns puntos. Pois, veña, empezamos. Ecología, a ver, as especies tal, un punto. Cubres os depósitos, outro punto. Entonces, vas conseguindo, ao final, unha cousa é canto máis puntos teñas, máis sostenible se supón que a túa intervención, ¿no? Entonces hai puntos, digamos, en función dos puntos que teñas, se tes máis dun 30%, tes un aprobado, 45 un bueno, 55 moi bueno, excelente, excepcional, digamos. Ahora mismo estamos en excelente, los pelos, pero estamos en excelente. Entonces, digamos, hai puntos críticos que hai que salvar para chegar ao excelente, puntos que, bueno, que son carísimos, que é imposible chegar, entonces xa non optas. Digamos, entonces, en cada punto, pues, temos que facer un montón de papeles, ¿no? Como vemos aquí. Gestión, pues esto é gestión, digamos, a constructora pues ten que ter pues, todos unhos protocolos de actuación, formación de personal da obra, medidas de obra que vemos ahora na siguiente diapositiva. Pues bueno, a obra, digamos, unha obra de certa entidade, pues xa tes todas estas tipo de cousas, ¿no? Pero bueno, unha vivienda, en la que é grande, pues bueno, parece un pouco raro, ¿no? Porque temos pues, zonas perfectamente delimitadas, entrada personal, temos incluso un buzón de sugerencias para os veciños, se queren queixas, hai que mandar cartas aos veciños avisando de tal, a contrata dice que os mandou, vamos a creela. Sí, bueno, logo son cousas, zona de limpieza... Son cousas que son lóxicas, salvo algunha que, bueno, aseo de minusválido, non existen casetas con aseos de minusválido, casetas de obra. Entonces, pero hai que facelo. Entonces había unha caseta e acondicionamos un aseo de minusválido. Nunca se uso, esperemos que nunca se use. Despois, salud e bienestar, ¿no? Temos temos que facer estudios de iluminación, tanto, normalmente o que cando faz estudio de iluminación faz de iluminación artificial, pero aquí temos que aportar tamén estudios de iluminación natural. Ventilación natural é importante en Brian. Que pasa? Que o que decíamos antes, o manual seguramente teñan que correxilo, porque a ventilación que piden é moi superior a que pide, digamos, o hábitat. Teñen algún error, e aí entramos en conflito con Passive House, porque Passive House, inda que se poden ventilar, pues as casas tenden a ser
máis estancas posible, terás menos aperturas. Bueno, entonces aquí é onde entra outra vez como a revisión do proxecto, non? Ti, nos no proceso proyectual, pois o factor de iluminación sempre o faz pois a través da intuición, a través do que queres, donde queres ver, donde non queres ver, como entra a luz do este, como baña esta pared, como non a baña, se entra directa, non indirecta. En este caso, pois, vemos que entraban outros parámetros, non, máis alá das nosas intencións proxectuais, que, bueno, aquí o que máis afectaba, digamos, en tema de iluminación, o que veremos ahora de Passive House, ¿no? Porque, digamos, tiñas que ter unhas ganancias solares hacia sur, eso, bueno, ao final condicionou, encaixou ben co Brian, ¿no? Salud e bienestar, o que prima moito é o aislamiento, ¿no? Tanto acústico como térmico. Pois, bueno, isto vai de maravilla encaixado con Passive, porque temos, bueno, aislamientos aí, pues, de 20 centímetros, de 18, estamos en torno a eso, ¿no? En torno a 20 centímetros toda a vivienda ten eso. Energía, bueno, pues temos que controlar as emisións de CO2, pues temos que, digamos, non vale que fagamos un Calendar, fagamos un líder, ¿no? Temos que aportar currículum. Isto, digamos, Brian é unha serie, temos que aportar un montón de documentación, un montón de evidencias, ¿no? De todo, non ten que ser todo personal cualificado, con currículum, con, bueno, todo moi detallado. Iluminación de baixa enerxía, digamos, empleamos luminarias LEDs en toda a vivienda. E buscar a maquinaria, electrodomésticos, lavadoras, que non sei se encontramos xa unha lavadora bitubo ou monotubo, entonces, térmica. Hai cousas que chegan moitas veces, non nos decimos o absurdo, non? Entón, bueno, pois, sí, por eso falamos sempre, falamos moito aquí, que isto é unha axuda, unha ferramenta que temos aí, e logo nós temos que seguir sendo os arquitectos que manexen estes datos, os interpretemos e os manexemos baixo criterios, creo que arquitectónicos, non só quedarse con este manual que moitas veces nos ata. A ver, digamos, isto un centro comercial ten moito sentido, porque un aforro de auga, un aforro de enerxía, pues bueno, é moi considerable porque hai moitas luminarias, moita superficie, pero bueno, digamos, aquí o cliente tamén quería, bueno, que non os consumos foran moi baixos e, bueno, pues non hai, habendo recursos, pues non hai problema. Bueno, e logo pois eso... Enerxías renovables, pues bueno, usamos paneles solares para piscina climatizada e pozos de geotermia para solo radiante. Digamos, isto de Passive é un pouco peligroso, porque, bueno, hai casas que realmente, ao mellor, quentanse solas ou casi solas, pero, claro, o teu cliente fai unha casa destas onde podes arriesgar a que isto, digamos, que solo a recuperación de aire cunha ventilación híbrida e cunha pequena resistencia, se despois ten frío, que como controlas eso? Porque o frío é unha sensación, ao mellor a un o frío pues, son 22 e outro con 18 pues, está ardendo, ¿no? Entonces non te podes arriesgar a confiar nun sistema solo. Bueno, puntos de transporte, pues bueno, temos que habilitar pues aparcamiento de bicicletas e tal, bueno, aparatos eficientes para el agua, tipo de grifería, monitorizaciones, Brian fai moito hincapié no tema do reciclaje da auga, no? Temos que reciclar, digamos, o que decía antes, que estamos un pouco de cobayas, e temos a primeira casa en España, na zona quizás máis pluviométrica, con maior pluviometría de España, salvo, bueno, Sierra de Grazalema, ¿no? Pero, entonces, durante o transcurso da obra, esas son fotos de obra, durante o transcurso da obra naceunos un manantial, que veremos despois na cimentación. Entonces, estamos reciclando auga digamos, da cuberta, augas grises, e estamos tirando auga de manantial que se pode beber. Fixemos unha consulta a Brian, pero, bueno, hai que reciclar. Bueno, tema de materiales, pues bueno, temos que usar materiales con ecoetiquetas, con DAPs, con esta serie de sellos de sostenibilidad. Con as dificultades que ten isto nun mercado como España, no que é difícil de conseguir. Claro, o que temos certificado son
tres sistemas constructivos, que é a cubierta, que é unha cubierta de Calcip, que veremos despois, que é alemana, aislamiento, que é Rockwool, que, bueno, non sei se fabrican algo en España, e a carpintería exterior, que é Vicona, que tamén ven de Alemania, co cual, bueno, hai que pagar os portes. E nos damos conta outra vez, habendo carpintería en Padrón, pero os de Padrón non teñen de que temos que, bueno, que temos que apostar por aquí tamén, non? Que bueno, residuos, pues, bueno, esta gestión de residuos a contrata, que, bueno, eso é habitual facelo, e tamén temos dannos puntos por o tema de reciclaxe, tanto interno na vivenda como externo de compostaxe doméstico, como ahora, digamos, estamos nun proceso que pedimos, porque, digamos, é un entorno semi-rural e temos un contenedor orgánico e outro, pues, bueno, de envases. Faltanos un de papel e un de vidrio. Entón, solicitamos ao Concello que nos poña o contenedor, porque senón perdemos uns puntos tamén de bría. Uso del suelo e ecología, pues, bueno, temos que Brian prima pues, que non actúes no suelo, pues, por exemplo, nunha rehabilitación, ou que se vas a cortar árboles, pues bueno, que repoñas esos árboles, ¿no? Que non perda a huella ecológica o terreno, ¿no? Contratamos, bueno, o cliente contrata un ecólogo, aconsella, fai un estudio da parcela, do que había, do que se pode plantar, e propón, digamos, o que decíamos antes, o que decía Juan antes, que non só actuamos na vivenda, actuamos en todo alrededor. Temos unha parcela bastante grande, en torno a 4.000 metros cuadrados, entón vanse plantar plantas que, aínda que temos reciclaxe de auga, temos moita auga, non podemos regar, non podemos ter riego, non? O que facemos é plantar plantas autóctonas, crear diferentes ecosistemas, tamén xogamos con esa vegetación, non? Poñendo os árboles onde nos interesa para impedir vistas de veciños, bueno, seguramente se faga un estanque para, aproveitando que temos, bueno, que temos moita auga, que vemos aquí, no, temos moita auga no subsuelo, pues bueno, vamos a facer un estanque, crearemos outro ecosistema, no, de plantas subacuáticas. Vale, pois, bueno, que máis? Control de erosión. Pues tamén temos que pedir certificados en a Confederación Hidrográfica de que, digamos, as obras non temos un regato nin un río próximo que afecten que as escorrentías podan afectar a esos cauces, ¿no? Temos que conservar e protexer, vamos aquí cunhas cintas, ¿no? Que a contrata está facendo bastante ben, protexer as especies que temos. Temos 3 carballos aí, tiñamos unha ligustre, replantouse, bueno, logo, pues, introducir os criterios habituais, pues, canto menos escaves, canto menos terreos saques de aí, e reutilices, pues, facendo, bueno, pues eso, unha boa implantación, menos erosionarás o terreno. Bueno, contaminación un pouco redunda un pouco no da enerxía, ¿no? Pues, bueno, emplear enerxías, fontes renovables, geotermia, LEDs, todo este tipo. E despois, puntos de innovación que, a ver, isto xa empeza a ser un deporte a veces, ¿no? A ver cantos puntos nos dan. Tema de innovación de haberse combinado co certificado COPASIF, a ver se nos dan algún puntiño para estar aí no excelente todavía, ¿no? E, bueno, isto é o que comentábamos, que estamos non 70 con algo, estamos no nivel excelente, ¿no? E agora vamos a falar do tema do PASIF, ¿no? Vamos a ver, o estándar, ¿no? Isto xa, bueno, falou Carmen Delgado a semana pasada, bueno, creo que o certificado explicou bastante ben. Aparecen noticias, ¿no? En prensa, esta noticia do 25 de abril, que non sei, eu creo que non son, está ben que se fale destas cosas, pero a mellor estos titulares pues non son realmente, non favorecen nada, porque isto, alguén que, non sei, pode crear certa frivolidade, non é que se quente, a ver, non é eso, é unha casa que vai a consumir menos, pero calefacción vai a ter que ter calefacción. Se chove e non fai sol, pues, bueno, é imposible quentar, non? A vivenda.
Ahora vamos a ver punto a punto cada os certificado, ¿no? De Passive. Passive House apóyase en 5 puntos, básicamente, ¿no? Aislamiento térmico, fuerte aislamiento térmico, ausencia de puentes térmicos e estanqueazo aire, ¿no? Digamos, estos 3 primeiros son indivisibles, ¿no? Son o mismo prácticamente, ¿no? Nos temos que, parece unha tontería, pero nos ahora nos proxectos, ves proxectos de antes desta vivenda e intentas pasar con rotulador por unha sección que non haxa ningún corte no aillante, é imposible, sempre vai, ¿no? Entonces, bueno, na vivenda intentamos que non hai, intentamos que non, en casi todo non hai este tipo de problemas. Veremos como se soluciona. E despois, o punto cuarto sería a recuperación do calor e do aire exhausto do interior, ¿no? O que sería a ventilación híbrida, aproveitando a través de pozos canadienses, ou veremos despois a través do sanitario, e a recuperación do calor solar, ¿no? Isto é que a vivenda este ben orientada e teña ganancias térmicas. Non vamos a hacer unha cousa moi cerrada, temos que abrir ventanas, cerrarnos hacia o norte e abrirnos hacia o sur. Pois, bueno, empezas a proxectar e vemos que, bueno, tens que dar unhos valores, os asesores de Passive House, neste caso asesoras, pois, bueno, pídenche unhos valores, estaríamos en torno a 0,20 de transmitancia, un valor de U. Entonces, as fachadas iríamos sempre a 3 capas, falamos sempre en capas de lana de roca a 3x6, ¿no? A 18 centímetros, básicamente en todas as fachadas, tanto en trasdosados de muro de hormigón de sótanos como incluso en suelos, na cubierta temos 20, 21, bueno, dese entorno, ¿no? Temos o que decía antes dos libros, ¿no? Dos Pirineos para arriba ves un detalle constructivo e traballan casi a cuartas, ¿no? de illante. Aquí en os Pirineos para baixo, pues bueno, traballamos cunha capa desta solo, ¿no? Entonces, creo que temos que cambiar un pelín o chip, ¿no? Neste sentido. Pues bueno, esta sería outra fachada que temos, basicamente dos tipos de fachada, unha que é madeira sola, outra que é trasdosando prefabricado de hormigón. As dúas levan tres capas de lana de roca. Entón, claro, eso está moi ben na teoría, como unha sección aislada, pero bueno, a vivenda xa estaba, máis ou menos, entón o cliente non quería cambiar. Entón, bueno, creanse unhos problemas, sobre todo en voladizos, que o illante tens de dar a volta. Tens de dar a volta a todo o illante, ou ben donde non podes darlle a volta, ou é moi penalizante, pois tens que implementar outra serie de mecanismos. Tens que illar incluso o jardín interior, que temos, bueno, patio interior, pois tamén a illar con 3 de polistireno, pois todo este patio, que ainda que se planten plantas ou o que sea, pois bueno, que é interior, ¿no? A illar tamén os muros de cimentación do sanitario. Bueno, a xente cando lle mandas isto, pois bueno, a cara en un poema, ¿no? Cando ven estos obreiros. Que máis, digamos, nunha estrutura de formigón é moi complicado, ¿no? Pasar isto nunha casa de madeira, pois se toda a estrutura fora de madeira é moi fácil, máis fácil porque a madeira non fai puentes térmicos, ¿no? Pero nunha estrutura de hormigón o que temos que facer é moita cirugía nos forxados, ¿no? Atravesar moitos forxados para que o illante... Claro, aquí ven o asunto de que nos proxectamos, aquí queremos que a casa teña un bo, aquí queremos que teña un oco, aquí que isto se superponga a outro, isto avanza por aquí... E agora vamos a... Se fora polos alemanes ou pola xente de Passive, e agora vamos a traballar un cuadrado, non un cubo. E aquí é onde salen, pois, digamos, as solucións individuales e onde entramos nós, pois, a facer o novo traballo de novas solucións constructivas. Entonces, claro, para facer este pase, ¿no? De illante da planta sótano á planta que continúe na carpintería e suba e pase a cubierta e que enlace coa cubierta, pues a veces é fácil na estrutura e a veces non, porque, bueno, o típico, este vuelo, pues hai que calculalo sin enlazar ca cuberta. Este está máis baixo para
recoller o illante, digamos, no forxado de planta baixa temos distintas zonas de illante, ¿no? Como vemos aquí. Dentro da vivenda temos varios niveles, entonces, claro, o cliente pregunta, isto non queda así, ¿no? Por o tema de que aquí leva 3 capas e aquí leva 2, entonces tens que facer esos saltos, porque debaixo nunha tes vivenda e noutra tes sanitaria, ¿no? Entonces, bueno, o da estrutura é moi complicado, ¿no? Pensar, facer estas zetas na estrutura a distintos niveles, bueno, pero bueno, polo momento estáse... O eso dinos que a calculan, é moi complicado. Claro, elas, as asesoras meten no programa, no PHPP, que é unha folla de cálculo moito máis avanzada que o Calendar e que o Líder e tal, meten, vanos facendo pruebas co illante, ¿no? Con distintos espesores, hasta que chega a un punto que a temperatura superficial non baixe dos 17 grados, que é a temperatura que consideran crítica para que non condense, non? A superficie e non haxa un disconfort, porque créanse corrientes, a temperaturas máis baixas créanse corrientes de aire e crea esa sensación térmica que eu sufro na miña casa de que, ainda que estés quente, pois tes unha sensación que non é agradable. Entonces, bueno, cando non podes evitar un voladizo, non hai, o illante non chega, pois temos que meter conectores, que son roturas de puente térmico. As únicas que conocíamos antes desto pois eran as das carpinterías de aluminio, ¿no? Esa poliamida que temos entre tal. Entón, claro, isto é unha peza que isto, cando empezas a traballar cos comerciales de Halfen, bueno, foi un tanto cos comerciales como cos calculistas de estrutura, pues bueno, foi un proceso un tanto tedioso porque non acabábamos de chegar a un equilibrio, porque bueno, eran uns conectores que non soportaban tantas cargas, porque teníamos que aguantar un prefabricado, ao final só se puxeron na parte alta, que digamos só aguantan un prefabricado a vuelco, pero bueno, son unhas pezas que non é máis que un polistireno de alta densidade que atravesa a armadura, ¿no? Digamos que aguanta a tracción do voladizo negativo e atravesa este polistireno unha zeta de acero inoxidable, ¿no? E non é máis, pasa que esta peza é bastante cara, é algo que queda oculto e que, bueno, esperemos que faga a súa función. Que pasa? Ahora encontrámonos que temos o forxado todo cheo de feridas, ¿no? Digamos, entonces temos que aí apoiar a estrutura de madeira. Entonces, bueno, como faz? Tens que inventar unhas zetas, unhas pletinas para apoiar un rastrelado e que che sirva de base para que o illante poda pasar, ¿no? Poda pasar libremente, salvo estas pletinas, ¿no? Que temos aquí. Despois, digamos, xa colocamos o entramado lixeiro ou a carpintería en función da zona. Isto que decíamos antes, ¿no? É moito máis fácil facelo en madeira de orixe porque non tes estos encuentros hormigón madeira, ¿no? Tes que meter unha lámina que corte a transmisión de humedade que pode ter un forxado de hormigón hacia a madeira, ¿no? Ainda que a madeira está cuperizada e tal, pero bueno, colocamos unha lámina a modo de durmiente, de impermeabilizante, e despois unha banda de fonodán para conseguir a estanquidade necesaria, ¿no? Séllase perfectamente todos os paneles por arriba, por abaixo, para conseguir este punto 3 de estanquidade, ¿no? A maiores colocaremos bueno, ahora isto leva as 3 capas de illante, van entrelazadas con tramado lixeiro, e temos un panel exterior, leva unha lámina impermeable ao vento exterior e unha impermeable ao vapor de agua interior, ¿no? E irá acabado cunha fachada ventilada de castaña. Tema de cubierta, digamos, con Calcip xa traballamos, vimos antes un edificio en Ferrol que acabamos de rematar. É un sistema moi interesante porque evita puentes térmicos, ¿no? Un sistema que te permite a través dunhas pinzas que ten que o illante sea continuo e non haxa ninguna interferencia hacia o forxado, ¿no? É un sistema de cubierta
Son bandexas tipo, bueno, prácticamente iguales que as de zinc, e van soportadas por unhos soportes en función do illante. Aquí temos 20 de aislante, 21, e van todas recubertas en plástico, en poliamida. E conseguimos unha transmitancia moi baixa, menos de 0, a cuberta penaliza moito, menos de 0,20. Isto son fotos xa da colocación na vivenda. Temos unha barreira antivapor colocada sobre o forxado, colocamos unhas omegas, e sobre estas omegas colocamos as pinzas. Estas pinzas teñen 20 centímetros de altura para recoller entre elas o illante, as dúas capas de illante. Temos aparentemente unha cuberta plana, pero, bueno, pola configuración da vivenda que veíamos antes, en riba desos dous espacios, desos espacios tampón laterales, temos uns canalós de certa envergadura que tamén se resolven co mesmo material de calcit. Esta cuberta terminada. A elección desta cuberta tamén ven un pouco polo que falábamos antes de Brian, porque temos que certificar 3 sistemas constructivos e Calcit ten esta ecoetiqueta, esta DAP, esta Declaración Ambiental de Produto. Carpinterías, pois bueno, carpinterías, pois non encontramos outra carpintería que nos dera tiña que cumplir 2 obxectivos. Por unha parte, ter esta Declaración Ambiental de Produto, esta DAP, e por outra, cumplir os estándares Passive House. Vicona é a primeira carpintería que está certificada Passive House, e, bueno, tamén está, digamos, soportada por esta poliamida, esta gran rotura de puente térmico que ten, e pola propia fabricación do perfil, pois ten a ecoetiqueta, a partir de un porcentaxe de aluminio reciclado. A maiores, bueno, a carpintería, ainda non temos carpintería na obra, chegará o mes que ven, temos que, digamos, tamén colocala cunhas membranas de estanqueidade para, digamos, non chegar e meter un cordón de silicona e tal. Hai que doblar unhas cintas de estanqueidade por fora e por dentro para que, cando fagamos a proba de blower door, pois non haxa fugas. Os vidrios, bueno, ainda estamos a voltas cos vidrios. Vamos a ir a vidrios de doble cámara, o sea, triple vidrio, porque temos que conseguir transmitancias de 0,7 na vivenda e 0,5 na piscina, tanto en lucernario como en paramentos. Entonces, bueno, eso obliga pues, a ir a cámaras de 18 milímetros con argón bueno, vidrios, vidrios ou estadip ou templados, dependendo da zona. Recuperación de calor e climatización, para finalizar, digamos, cando empezamos, como comentamos antes, empezamos a excavar e temos un afloramento de auga, entonces, bueno, xa tiñamos previsto un forxado sanitario, pero, bueno, con máis motivo, nos aproveitamos para drenamos todo o sanitario por baixo das zapatas, e, digamos, aquí creásenos unha cámara que, digamos, é moi recomendable, sobre todo en edificios, quizás en viviendas non, pero en edificios públicos ou en edificios de máis entidade, pues para futuras ampliacións, cambio de instalacións ou o que sea. Neste caso era imprescindible para aislarnos da humedade. Entonces este sanitario o que facemos é, vamos a intentar aproveitalo, aínda que non as asesoras Passive non o ven aínda moi claro. Digamos, o que vamos a facer a maiores é un pozo canadiense, que é un conducto que atempera o aire exterior. Se fora estamos a 33 grados, o aire entrará a 16. Se no inverno, se estamos en negativo, entraremos un pouco máis quentes. Entonces, o que fixemos foi medicións estes días de frío no sanitario, aínda que en algún día estábamos a 1 grado, 2 grados pola mañá, o sanitario estaba prácticamente a 11 grados. Entonces consideramos que todo este plenum, sería como un plenum nun falso teito de 1,30 m, que podemos usar tanto para a deshumetadora da piscina, que colle o aire por aí, isto terá unhas salidas
unhas salidas exteriores como para a máquina de renovación de aire. Bueno, vámoslo a usar a ver que tal funciona. De momento ainda estamos tal. Esto, comentaba Juan antes, ¿no? Esto, démonos conta, pues en Orense, ¿no? Neste colexo, cando estábamos na obra, pues bueno, aí había termómetros de 40 grados e, claro, poñaste aquí encima da rejilla do sanitario de ventilación e a verdade que estabas moi fresquiño e por que non usalo? E bueno, para finalizar, pues unhas fotos de como está ahora mismo a obra. Ahora estamos con trazados de instalacións, con tabiquería interior, digamos, está un pouco caótica. Dentro de un mes pues teremos ventanas, teremos unha envolvente más ou menos pechada e bueno, así estamos, ¿no? Bueno, un pouco a ver, para explicar toda esta batería de cuestiones, temos os dos certificados, non? O Passive House basase quizás máis con esos 5 puntos que explicaba Iván, no tema da eficiencia energética pura e dura, illamento, estanquidade, temos que facer unha prueba cando está cerrada a prueba blower door, que outro día explicou Carmen, que non sei como meter aire a presión, presurizar a vivienda, presurizarla, ¿no? Eles miden as pérdidas que teñen. Entonces, bueno, neste caso... Esa é a verdade que é unha medida moi disuasoria para todas as contratas, porque cada prueba blower door costa pues, alrededor de 1000 euros, algo así. Entón, teñen firmado por contrato de que, digamos, a primeira paga a cliente, pero se non dan hasta que dé, vain a pagar digamos, a subcontrata que lle corresponda. O habitual é que pues, unha ventana este mal sellada ou que o electricista non aillara un tubo que sale ao exterior, bueno, cosas así, ¿no? Entonces, a xente está bastante concienciada na obra de eso, porque pode ter un recargo, ¿no? Es la prueba del algodón. Ahí vamos a basar el algodón y si no se ha ejecutado como estaba previsto, pues va a saltar, ¿no? A través de las termografías vamos a ver los puntos de pérdidas y demás. Y luego pues tenemos todo el otro aspecto del certificado BREEAM, que podemos llamarle mide más los puntos sostenibles, ¿no? El ecólogo, las especies, los residuos, emisiones cero. Y bueno, y un poco lo que nos estamos dando cuenta es que hasta ahora nuestro proceso proyectual pues se ha perdido toda esta serie de cosas que bueno, pueden complementar y hacer viviendas pues de más calidad, ¿no? Claro, esto podes ofertar, pues bueno, un valor añadido a unha vivenda que che guste máis ou menos, pero bueno, o que é objetivo, porque bueno, a mí podemos ter máis ou menos a fachada, pero que non é subjetivo é que, bueno, que con estos illantes esperemos, ¿no? Que a vivenda vai a consumir menos e bueno. Y bueno, queríamos tamén acabar un pouco con unha reflexión aparte desto. Este proxecto se fai, como todos, se fai cun equipo, ¿no? No que traballa pois a xente da estrutura, tiene un traballo moi importante porque temos moitos puntos singulares, os que atender máis alá de que se soporte a estrutura, a xente de ingeniería, Indugal, que son ingenieros, traballan arreo con nós pois para coller estes conceptos que nos queríamos transmitir e emplealos na vivienda, pero cos criterios arquitectónicos que nosotros queríamos transmitir. A constructora o mismo. Entonces, bueno, que queríamos por esta imaxe de bueno, que todos podemos facelo, tirarnos solos á piscina, pero tamén pegábamos eso aí porque creemos que a arquitectura é un traballo de equipo, non é un traballo de liberalizar, nin separar, nin dividir, non? Creo que cada un temos que estar no noso sitio e aportar o que mellor podamos. Y nada más.